A preocupación existente no seo da patronal ribeirense non é infundada. Na reunión da Xunta Local de Seguridade celebrada esta mañá no Concello, analizáronse os datos de 2016 e do primeiro semestre de 2017, nos que se constata un incremento das infraccións penais. Especialmente preocupantes son as cifras dos 3 meses pasados, cun aumento de case o 12% dos roubos con forza con respecto ao ano anterior. Baixan pola contra os roubos con intimidación e violencia. Fronte a estes malos datos, a nota positiva a pon a Comisaría da Policía Nacional, cun alto índice de esclarecemento dos casos, con máis dun 100 de detencións. Destaca neste sentido a estreita colaboración entre os corpos da Policía Local e Nacional, que traballarán de forma coordinada nos eventos festivos do verán. O máis inmediato, a Festa da Dorna, na que ademais do reforzo de efectivos da Policía Local, sumaránse axentes da Unidade de Prevención e Reacción da Policía Nacional. Outro dos temas a tratar foi a inminente reparación de algunhas das videocámaras de vixilancia instaladas en varios espazos públicos destinadas á regulación do tráfico, así como a intención do Concello de instalar este tipo de dispositivos nalgúns edificios públicos como a Casa Consistorial. Por último, o subdelegado do Goberno en Galicia, Jorge Atán, informou sobre os principais puntos da Lei de Seguridade Cidadá, que confire aos concellos a facultade de sancionar os autores de infraccións contra bens de titularidade municipal.